Ola a todos, chámome Lucía e hoxe veño falar do libro Camiño perigoso, de Ánxela Loureiro. Este libro trata dunha rapaza chamada Alba. A súa nai rematan de levala nun carro e o seu pai non volveu dunha viaxe. Entón, a protagonista decide comezar a buscalos, pero antes ensínalles as labores da casa aos seus irmáns pequenos, xa que van a quedar sós. Alba ponse en marcha na busca e atópase cunha muller, uns ananos e un rapaz, que a acollen con eles. Máis tarde atopa unha cova e fala con dous homes, os cales rematan salvándolle a vida, xa que detrás dela había un xabaril famento. Logo esperta nun lugar onde hai un cego, o cal non deixa de facerlle preguntas comprometidas. Alí tamén había unha muller chamada Lena, que a apoiou en todo momento. Conseguirá atopar aos seus pais? A autora é Ánxela Loureiro. Naceu en Ferrol en 1956. É unha mestra e escritora galega de literatura infantil e xuvenil. Cultiva diferentes xéneros literarios: teatro, novela, poesía e guión cinematográfico. Exerceu a docencia en colexios e institutos de Ferrol e o Centro de Formación e Recursos. Algunhas das súas obras son Viaxe de ida e volta, Laia, a nena da illa, Ota quere voar e Choiva de ras. A miña personaxe preferida foi a protagonista, porque é moi valente poñendo a súa vida en risco por atopar os seus pais. Tamén é moi boa e non se rende nunca. Adeus!